cuestións laborais. E comezamos, bueno, o primeiro punto da orde do día, comprobación das actas da sesión anterior. Neste caso aparecen dúas, e despois a secretaria matizará aí unha cuestión da acta da sesión extraordinaria do 22 de outubro. Por tanto, temos que aprobar en calquer caso as dúas. En primeiro lugar, aprobaremos a da sesión ordinaria do mes de setembro. Non sei se está llegando a decir. Non, bueno, pues, votos a favor da aprobación da acta. En canto ao 22 de outubro, a secretaria pode comentar que hai aí falta aí unha pequena información. Sí, en relación co acordo da modificación de crédito para a financiación das inversións financieramente sostibles, plasmouse inicialmente, tal como se colgou no expediente do pleno, o acordo xa modificado, pero bueno, señalouse por parte do equipo do goberno que quedaba máis claro poñer a proposta de acordo inicial e despois a modificada. Entonces vai a ser tal cual a proposta de acordo que xa conocedes, que se estudiastes e que xa amendástedes, entonces simplemente plasmala antes da modificada para que se vexa a comparativa e quede todo máis claro, pero non hai ningún problema porque xa é un corta e pega e todo o que xa estudiastes. O problema vai quedar. Non sei se con a aclaración procedemos a aprobar igual ou non ten... Sí, toma conta. Vale, pois votos a favor en conjunto da aprobación da acta do pleno do 22 de outubro, vamos por unanimidade os presentes. Segundo punto, dación de contas da resolución da alcaldía. Terceiro punto, expediente 515/2018, procedimento de contratación, adxudicación do servicio do SAP, Servicios de Axuda no Fogar. Bueno, básicamente o que estamos completando un expediente de adxudicación, de licitación e posterior adxudicación do Servicio de Axuda no Fogar. O Servicio de Axuda no Fogar, como saben, o Concello prestase por dúas vías: unha vía financiada por recursos propios, que é de concorrencia, con persoal propio, e esta é a vía que financia fundamentalmente a Xunta de Galicia de dependencia. Entón, bueno, no seu momento necesitouse un concurso moi importante, creo que tivo que ser anunciado no Diario Oficial das Comunidades Europeas, hemos colocado, é un contrato moi importante e finalmente resulta adxudicataria a empresa Ullasat, se me equivoco, que quería prestar tamén un servizo, por un valor total para os 4 anos de 1.815.000 euros. Trátase de un servizo moi intenso, digamos, de atención a moitas horas ao ano e ao mes e aos persoas dependentes do Concello. E, bueno, pois pouco máis que dicir, temos que simplemente concederlle ou adxudicarlle este contrato a esta empresa. Representante do Partido Popular, que non dicir? Sí. Nos neste punto pouco temos que decir, salvo mostrar a nosa satisfacción porque na pasada legislatura fouse reducindo a lista de agarda de persoas con dependencia evaluada ata conseguir deixar a cero a finales do ano 2018. Imos a votar a favor, xa que este punto que hoxe nos ocupa non é máis que rematar o proceso de licitación deste servicio iniciado polo anterior goberno para darlle cobertura económica e xurídica a esta nova situación. Representante do DNG. Bueno, nos tamén podemos votar a favor para poder hacer frente a esa prestación. A única pregunta, o non sabe, é se se considera o poder ampliar algún tipo de servicio ou vai seguirse prestando os mesmos que hasta ahora. Bueno, a axuda no fogar é un servizo tasado, estipulado, se refire a van ser máis horas ou das que están. Hai un marxe, e isto é unha cuestión que ainda comentábamos hoxe, que na propia adxudicación e no propio valor estimado do contrato incluíse
un marxe para non ter que modificar o contrato se é necesario, se é ampliar máis horas, é dicir, se é necesario atender a máis persoas con dependencia. Entón, aí sí que hai, digamos, posibilidades de ampliar o servicio, non con outro tipo de servicio, non sei se se refiere, pero ampliar horas sí. Bueno, se non hai máis cuestións, pois votos a favor deste punto de solidarización do servicio do SAP. Apróbase por unanimidade. Moi ben. Seguinte punto, modificación de crédito. Bueno, explicación deste punto. O que queremos, do que se trata é de tratar, a redundancia, de aprobar os créditos que quedaron, que non se aprobaron no pleno extraordinario da semana pasada, referidos a dous investimentos na zona da praia, na contorna da praia de Broña. Ben, como saben, no pleno anterior presentáronse unha serie de investimentos para, básicamente, crear o crédito vía modificación, votando mando do superávit de 2018, por tanto, que aprobamos é habilitar o crédito, non, para financiar estas actuacións, e dúas delas, en concreto, a actuación, o investimento destinado a autocaravanas e paseos en Broña e as sendas peonís e aparcamentos dentro da praia de Broña a entrada de Tabilo, bueno, pois non foron aprobados porque os grupos da oposición entendían que había determinadas dúbidas e non estaban claros os conceptos, non? Nos indicamos que o que se trataba en aquel momento era de habilitar os créditos e que había posibilidade de modificar os proxectos porque os proxectos non se estaban aprobando neste momento, as actuacións non se estaban aprobando neste momento, non? En calquer caso, atendendo a esas dúbidas, en calquer caso que entendemos na oposición, nós o que traemos de novo son estes mesmos ou teremos os puntos que necesitamos, ou o punto que necesitamos para que se habilite o crédito para aprobar para financiar estas actuacións. Desculpade un pouco lío, o vémonos a traer, pero con un compromiso a maiores, un compromiso que presentamos e que adquirimos nós a maiores, non? E que leo literalmente algo que xa vos pasei, xa lles pasei aos grupos de oposición na Comisión de Servizos, e que, por tanto, se o leo se incorporará a acta, ten forza, digamos, forza plena, e co objetivo de resolver as dúbidas dos grupos de oposición en relación ás obras financiadas con créditos extraordinarios arriba referidas, as obras son as que sinalei antes, e reafirmando a posibilidade de realizar modificacións nos proxectos xa presentados no pleno 22 de outubro, o grupo de goberno propón, xunto coa aprobación dos créditos extraordinarios referidos, que se faga un seguimento polos grupos municipais dos dous proxectos a financiar por ditos créditos extraordinarios. Desa maneira, se o quixeran, os grupos municipais poderán facer as súas achegas antes do replanteo do proxecto. En segundo lugar, o grupo do goberno procurará que o seguimento sexa acompañado e conte co asesoramento dos servizos técnicos redactores do proxecto. En terceiro lugar, o seguimento farase no seo da Comisión de Servizos e o grupo do goberno comprométese a respetar o ditame desta comisión antes da aprobación definitiva dos proxectos. Isto é, os proxectos só serán executados se contan con ditame favorable da Comisión de Servizos. Bueno, o que estamos facendo aquí, en definitiva, é crear un espacio, o órgano, como queiramos, adecuado para que as dúbidas que se planteaban se poidan sustanciar e que, en calquera caso, se siguen estas dúbidas, se a maioría deste pleno sigue tendo dúbidas importantes en relación ás actuacións que se pretende realizar, pois non se realizarán, por menos, da maneira en que estaba previsto. Foi algo que se foi falado repito, na Comisión de Servizos do ano pasado, e este é a nosa proposta. Entón, ten a palabra agora o Grupo do Partido Popular.
Bueno, pois no anterior pleno o noso grupo non apoiou a permanencia desas dúas actuacións ás que vostede facía referencia no listado das incluídas no punto referido á modificación de crédito para a aplicación do superávit do ano 18. Fixémoslo así porque considerábamos que os proxectos asociados ás mesmas presentaban moitas inconcrecións e solucións pouco aceitadas. E agora o Grupo de Goberno trae este pleno esas mesmas actuacións, pero nesta ocasión a proposta de aprobación destes créditos extraordinarios ven acompañada da creación dunha comisión de seguimento de ambos proxectos asociados na que poderán participar todos os grupos políticos, garantizando así que todos teñamos voz na resolución destas actuacións. Dentro do Grupo do Partido Popular, pues, alegramos de que o Grupo de Goberno accedera á proposta que lle fixemos chegar para intentar desbloquear estas inversións no noso Concello. Se fóramos nós que tivéramos que darle destino a esos 211.000 euros, pois probablemente elegiríamos outros proxectos que consideramos máis prioritarios, pero aínda así non imos a bloquear estas actuacións. O que está pasando aquí hoxe, ter que traer de novo estas propostas a outro pleno, pois só nos demostra a nula iniciativa e vontade negociadora dun goberno en minoría. Pero tamén queda patente a boa intención, capacidade de diálogo, gañas de quitar os proxectos adiante, inda que non sexan os propostos por nós do noso grupo, facendo chegar a media hora de rematar o pleno pasado esta proposta ao grupo de goberno que hoxe temos encima da mesa. E tivo que ser así, porque nese pleno non se nos quiso escoitar, non parece ser que non estábamos en uso da palabra. Nos esperamos que esta pequena lección vos sirva que, a partir de agora, a un goberno en minoría para que negociedes e para que escoitedes. Como xa dixen antes, nós non estamos en contra que hoxe se aprobe esta modificación de crédito. Eso sí, a nosa postura sobre os aspectos resolutivos dos proxectos asociados manifestarémola cando se faga o dictamen na benita comisión. Se a día de hoxe os proxectos estiveran correxidos según o dictamen desta comisión, pois votaríamos a favor, pero entendemos que non houve tempo de estudalos e de correxilos, por lo tanto, imos a absternos. Moi ben, ten a palabra portavoz. Bueno, pois nós, francamente, o que estábamos aquí xa no pleno anterior para aprobar unha ampliación do crédito o tíamos claro desde o principio. Non sei por que insiste tanto nese punto, porque cando se nos convoca temos claro o que vimos. Non o fixemos sinceramente porque vostede o que nos pedía era un cheque en blanco. Pedíanos que liberáramos unha partida orzamentaria, unha partida de diñeiro sobre uns proxectos deficientes e que foron presentados fora de tempo con as deficiencias máis que claras. Se deixamos moi claro no pleno anterior cal eran as nosas posturas e as dúbidas ao respecto, e ainda así vostede insiste en meter os mesmos proxectos outra vez unha semana despois, porque só unha semana de diferencia e non modificaron absolutamente nada. O único que sí, agora parece ser que está disposto a escoitar e que colaboremos os grupos da oposición nunha comisión de seguimento. Pero eso conlevaría a aprobación dos proxectos xa en sí, nun lugar no que deixaríamos claro cal vai ser, por exemplo, a ubicación do Parque das Caravanas, non? O sea, se os aprobamos o proxecto, temos claro que o parque vai ir en Brolla. Entón, usted entenderá que se non houve modificación dos proxectos, non podemos apoiálos, igual que non o fixemos no pleno anterior, pola mesma razón. E logo temos outras moitísimas preguntas tamén ao respecto. Seguimos sen entender cal é a urxencia deste proxecto. Seguimos sen saber que é o que quere facer. Se ten vostede un proxecto de turismo, se sabe vostede o que quere facer co turismo neste concello, se ten un estudio por parte
do técnico de turismo, de que cales son os visitantes do noso concello, como se moven, en definitiva, se realmente é necesario ese parque de caravanas, que tampouco nos queda claro se ten que ser un parque de caravanas en sí ou ten que ser unha área de caravanas, porque según declaracións da Consellería de Turismo, vaise modificar a lei de turismo, co cal as caravanas só poderán pernoctar dúas noites nos espacios públicos, co cal gastar 62.000 euros, creo recordar que era a cantidade, nun espazo no que nos vai a restar aparcamento en Broña, e só nos vai a solucionar que vamos a ter ali 7 caravanas que non sabemos se van poder desplegar os enseres necesarios que trae este tipo de turismo, como mesas ou demais enseres, ou sencillamente solamente van a poder aparcar e pernoctar ali. Tampouco temos claro, e non nos aclarou tampouco para este pleno, se usted consensuou todo isto co sector do turismo. Nós no pleno anterior pedimos que consensara, que consultara con eles, que parecía a mellor maneira e a mellor ubicación. Pero sabemos que, o diálogo a usted constalle non só con nós, sino que parece que tamén cos distintos sectores que, vale para abrir moitos titulares de prensa, pero logo, a hora da verdade, non o leva a cabo. E entón, por todas estas razóns, non temos máis que... non nos queda máis opción que seguir dicindo que este proxecto non nos parece máis aceitado nin pola ubicación, nin polo proxecto en sí, tal e como está plantexado hoxe en día. Moi ben, se rematou. Bueno, en fin, agradecemos ao Partido Popular o sentido do voto anunciado que nos vai permitir empregar este diñeiro nestas actuacións, que para nós é importante. Para nós é realmente importante. Os proxectos son efectivamente os mesmos por varias razóns. Porque, en primeiro lugar, se dixemos outro día, o que aprobábamos era, como usted tamén suliñou, pero é importante, era habilitar o crédito. Aquí non aprobamos os proxectos. Que quede claro, non se aprobamos os proxectos aquí. E máxime agora, cando estamos recollendo, puximos aprobar non donde se podería aprobar, na Xunta de Goberno Local ou por decreto da Día, non, vais a aprobar como aquí nos comprometemos nesa comisión de seguimento, nesa comisión de salud. Pero máis é unha cuestión práctica pola cal os proxectos non son diferentes, que xa digo que non o consideramos pertinente. E é que o pleno foi o martes, estábamos a 10 da noite, e o mércoles había que convocar a comisión. Por tanto, en unhas horas non nos dá tempo a facer modificacións, que en calquer caso teríamos que ver cales eran. Ora, o que lles propoñemos justamente é habilitar un espazo donde poidamos incluir os cambios que sexa necesario. E si, podense modificar o espazo onde van os aseos, non é só o aparcamento da caravanas, os aseos, podense modificar moitas cousas. O replanteo do proxecto está para iso. Ademais, repito que se dixen outro día, estes son proxectos que van a outras administracións, por tal, os cambios son moi complexos, por non dicir casi imposibles. Non, aquí temos esa outra que está financiada por recursos propios e, por tanto, se poden facer os cambios. Por que a urxencia tamén? Home, porque se non temos iniciado a fase de licitación antes de que remate ano, non podemos botar man do superávit 2018. Esa era a urxencia que tiña. E, efectivamente, isto que nos fai traelo de novo a este tema. Por tanto, non vemos máis, tampouco nos imos a meter en cuestións da lei de turismo, do modelo de turismo, etc., porque creo que son cousas que se poden plantexar as dúbidas que haxa nesa comisión. Eu o que propoñería agora é pasar a votación. Pois, votos a favor da modificación
de crédito. Votos en contra, abstencións. Queda aprobada esta modificación de crédito, votos a favor do Grupo de Goberno, abstención do Partido Popular e o voto en contra do BNG. Seguinte punto, punto número 5, aprobación ou modificación neste caso da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre construccións, instalacións e obras OICI. Ben, como saben, un imposto importante que temos nos concellos é o ICI, o imposto sobre construccións, instalacións e obras. Pagamos todos cando pedimos unha licencia ou temos unha comunicación previa para facer unha obra. Entón, o que queremos facer con esta modificación son dúas cousas. Primeiro, adaptar a ordenanza que tiñamos aos cambios normativos que se produciron nos últimos anos. Bueno, basicamente, entre outras cousas, facer constar que agora hai licencias por unha banda, que era o que antes era a obra maior, e comunicacións previas pola outra. Isto non estaba refletido desta maneira na ordenanza. E pola outra parte, o que facemos é crear un novo apartado no artigo 6, no referido tipo de gravame, que di o seguinte: as construccións, instalacións ou obras destinadas a xeración, produción e distribución de enerxía cunha base imponible superior aos 400.000 euros, a gasas destinadas a autoconsumo terán que cotizar polo 4%, que é o tipo máis alto que podemos establecer no IFE, non? Bueno, entón, o que estamos facendo é propoñer a subida do tipo ao nivel máis alto para este tipo de instalacións e para que as empresas que desenvolven e que levan a cabo este tipo de operacións, cando fagan as obras, pois paguen máis diñeiro, o máximo posible, para que redunden tamén maiores beneficios para o noso concello e para os nosos vecinos. Ten a palabra o Partido Popular. A nós parecenos que é unha medida adecuada para que o concello e, en consecuencia, os veciños se beneficien o máximo posible co aumento deste imposto a este tipo de construccións, de instalacións ou de obras. Non temos nada máis que comentar, parecendo ben. Moi ben. O grupo de BNG. Nos, con respecto a este punto, tamén estamos de acordo en que se debe conseguir a máxima repercusión nas arcas do concello. Está? Sí. Moi ben. Bueno, procedemos entón a votación deste punto para a modificación do vicio. Todos a favor? Moi ben. Apróbase por unanimidade. Ben, pasamos agora, despois da parte resolutiva, á actividade de control, é dicir, as mocións presentadas polos distintos grupos. Estaba mirando para ver normal que o Grupo Socialista non ten ninguna moción, porque entón teríamos que avisar para o final, lamentablemente, pero, bueno, as preguntas que sí que hai no pleno pasado, entendo que sí que vai a chegar o representante do Partido Socialista. Ben, a primeira das mocións é unha moción presentada, vai por data, polo Partido Popular, referente a unha serie de atencións e investimentos. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Pois o noso grupo non pode obviar nin esquecer as peticións que nos fan chegar os veciños. Esta circunstancia, xunto co coñecemento que temos da situación das infraestructuras do noso concello, levanos a insistir na inclusión de diversas obras en diferentes núcleos do concello, nos plans provinciales, nos POS ou similares. No anterior pleno ordinario presentábamos unha moción que incluía unha relación de obras que non chegou a ser aprobada. Os motivos principais dese rexeitamento foron os seguintes: por parte do Bloque Nacionalista Galego, foi a súa intención de non votar ninguna obra que conlevase unha actuación integral. Pois ben, a relación que traemos a este pleno para a súa aprobación, como a que traíamos no pleno anterior, referirse únicamente á actuación, a necesidade de actuar en ese lugar, a parte técnica e a inclusión no proxecto das partidas necesarias e convenientes correspondelle ao Goberno, por suposto, asesorado polo equipo técnico redactor.
Como os proxectos que se corresponden con esta relación teñen que ser aprobados en outro pleno, ese sí será o momento de valorar a integridade das actuacións, aprobalas, rexeitalas ou, en todo caso, absterse. O Grupo de Goberno justificou o seu voto en contra, dicindo que a inclusión destas actuacións no próximo POS deixaría os demais grupos sen marxen para propoñer outras obras. E aínda que nós seguimos pensando que as obras non son de ningún grupo, senón que son dos veciños e para os veciños, con respecto a isto, pois, a diferencia da anterior moción, non limitaremos a súa inclusión no POS 2020, senón que ampliaremos a súa inclusión ao POS 21 ou a outros plans similares, facendo un reparto entre cada un deles. As actuacións a incluir son as seguintes, vou a saber. Acondicionamento do camiño de Oroña a Couso, pavimentación interior en Cabanamoura, pavimentación da praza de Valadares, pavimentación do camiño do Miraso en Lestaio, pavimentación interior do núcleo de Viro, pavimentación interior en Brión de Arriba, a zona da baixo da praza, onde xa máis ou menos está. Saneamento en Quintela e o Sesende, ensanche e acondicionamento do vial entre Pío e a Fonte e entubado do camiño da Fonte en Cuns, acondicionamento do camiño de Rodeiro a Laurido dende o cruce de Fonte Mourente a Pedrol, acondicionamento da estrada de Lantarou ao Alto do Cruceiro, acondicionamento da pista do Formigueiro da Baixo a Fabrapa, acondicionamento da pista de Villardigo a Fonte Cartacido, acondicionamento interior en Cando da Casa do Carabinero ata de Caetano, acondicionamento da estrada de Rodeiro a San Lourenço, consolidación da ponte sobre o río Tins, acondicionamento da rúa do Doctor Esperante, acondicionamento do camiño da Seral a Casa de Fallón en Cambeiro de Arriba, acondicionamento dende a estrada provincial de P3402 en Lantarón a DP 4502 pola ponte das Pesqueiras, acondicionamento da pista de Eusesel de Adís polo Soutiño, pavimentación dos interiores de Dis, acondicionamento da estrada de San Lourenço a Masontano, acondicionamento da rúa Labraña no Conchido, acondicionamento dende o cruce de Quintela ata a DP 5604, acondicionamento da rúa de Lagoa dende a C550 ata o paseo marítimo por diante do Estareiro da Mar no Freixo, acondicionamento do camiño da Portela a Bugalleira en San Cosme, saneamento do Cambio, pavimentación dos interiores de Carreo de Arriba, pavimentación dos interiores de Carreo da Baixo, pavimentación dos interiores de Moledo, reconstrucción do Parque Infantil de Ponte Nafonso, pavimentación dos interiores do Catadoiro, saneamento de Berres e acondicionamento da antigua escola del Estaio para uso veciñal. Entón, o acordo que queremos este pleno é un acordo xa transaccionado na Comisión Informativa de Servicios, é o seguinte, que consta de 3 puntos. O primeiro é que o Goberno Municipal inclúa estas actuacións no POS 2020, no POS 2021 ou noutros plans financiados con recursos propios ou alleos, comprometéndose a que as mesmas estén citadas antes do 31 de 12 do ano 2021. O segundo punto é que polo menos 10 destas actuacións se inclúan no POS 2020. E o terceiro, que se realice a valoración económica de todas elas antes do 31 de marzo do ano 2020. Eso é todo. Ben, ten a palabra o Beregá. Bueno, a mí, francamente, non deixan de sorprender. Non. Teño que recoñecer. Por un lado, temos un goberno que votou, a falta de que está o sector, a sorprender a los hechos. Por un lado, temos un grupo que estuvo no goberno 30 anos, máis ou menos, resulta que nos aparecemos aquí, de novo, con 27 obras, se aumentaron, eran 24 no pleno anterior, e aparecen hoxe con 27 obras en batería. Nos deixamos de moi claro, tamén nese pleno, cal era o noso posicionamento. Non íbamos a aprobar ninguna obra que non conlevara sempre cando houbera necesidade, porque entendemos que non en todas hai necesidade, unha actuación integral. E por outra banda temos o grupo do goberno, un grupo do goberno que tuvo moitos encontros parroquiais, moitos encontros cos veciños, pero debemos de chegar aos sitios de noite, en coche, e perder a libreta na que apuntaba polo camiño,
porque a obra máis urxente que atopa para investir 211.000 euros resulta que ven sendo un parque de caravanas e unha senda de peonil a tal. Entón, usted é donde atopa para o superávit de 2018 é os puntos máis importantes para gastalo son esos dous. Non veo nada máis en todo o concello, máis que esos dous puntos. Bueno, que quere que lle diga? Non vamos a aprobar ninguna obra que non conleve o saneamento, canalizacións de pluvial. Sabemos, nós entendemos a súa posición. Sabemos que os proxectos teñen que ser, teñen que conlevar un estudio técnico. Non somos alleos a eso. Pero non está claro, o que está claro é que non vamos unha vez máis, igual que dixen no punto das caravanas, non vamos a liberar crédito ante unhas, ou non vamos a votar a favor desa liberación de crédito ante unhas obras nas que non sabemos cales son os proxectos en concreto. E con eso queda dito a nosa postura. Bueno, é un voto, permíteme, é un voto en contra preventivo, entende? Non? Sí. Vale. Bueno, dende o grupo de goberno alegrámonos profundamente de que vostedes perdón, estamos señor representante do Partido Socialista, informe que estamos debatindo a moción do Partido Popular sobre as actuacións que propoñen para distintos planos, non? Ben, collendo as súas palabras no punto anterior, hai dos puntos, no grupo de goberno alegrámonos que ustedes se sean conscientes da situación na que están, evidentemente, e de que se darán conta de que se non dialogan, non poden sacar adiante os puntos e os conceptos que queren. E por iso, pues, estamos moi contentos de que se enmendaran a si mesmos e agora, despois de apostar polo diálogo, pois nos propoñan, efectivamente, unha serie de actuacións e recollan as suxestións que nos fixemos en canto a ampliar as distintas posibilidades para financiar estas actuacións, que eu entendo, efectivamente, logo se sustanciarán con un proxecto técnico e aí é onde entraremos para ver se son integrais ou non. En calquer caso, alegrámonos deso. Nos dixemos no pleno non desaceitou a moción que non podían limitarnos vostedes a un por 2020 e, por tanto, agora se amplía, efectivamente, temos polo menos dous planes de servizos e temos outros programas onde se poden incluir estas obras. Estas actuacións que, por certo, coinciden, non todas, pero unha parte moi importante coinciden coas que nos recollemos polos nosos encontros coa veciñanza, non? E, por tanto, evidentemente, nós xa tiñamos intención de incluir. Por tanto, nos parece adecuado que vostedes, repito, fagan agora esta proposta un pouco máis flexible, e por ese motivo, porque son obras que xa dixemos un momento que moitas delas parecían adecuadas, vamos a votar a favor, e isto non é óbice, non é obstáculo para que o Partido Socialista, que xa achegou unha proposta de actuacións para o POS, tamén, neste caso para o POS 2020, tamén se inclúan actuacións que propoñan o Partido Socialista, do mesmo xeito que o BNG tamén de traslado, que xa se de traslado, non? Que agardamos polas súas suxestións para elaborar o POS 2020 esas obras que son importantes para cometer a partir do ano. Por tanto, nos imos a votar a favor desta moción. Non sei se ten algo máis que comentar. Si quere dicir que non é comparable a necesidade de negociación cando vostedes son o goberno, podem tratar por negociar, e ademais hai outra cousa, este paquete de obras non era ni moito menos tan urxente ni tan prioritario como aprobar as súas. Isto presentámoslo hai un mes e tiñemos espacio suficiente para poder negociar. Vostedes tiñan un pouquinho menos. Nos apurámonos porque salimos en a media hora que salimos de aquí, estábamos chamando para poder negociar, cousa que vostedes non fixo. Entón creo que non se pode comparar a capacidade de negociación dun lado coa capacidade de negociación do outro. Vale. O Verena ten a palabra. Se quere tirar algo máis. Non temos nada. Non, bueno, pois...
Perdón, foi un lapso. Pero claro, que chegaste no medio, a mellor... Tono. Sí, primero, disculpas a todos os presentes. Creo que hoxe día que ten un traballo ten que cuidado, entón é a miña labor, por eso chego tarde ao pleno. O Partido Socialista, con respecto á moción, non muda facilmente de opinión. En o pleno que se tratou a moción do Partido Popular, se dixemos que íamos a esperar a que actuara o equipo de goberno e nos presentara o estudio de actuacións ao pós-2020. Como saben vostedes, a nosa votación foi abstención e foi a clave, según o Grupo Popular, para votarle a moción abaixo. Nós estamos de acordo na maior parte das súas actuacións, somente que seguimos na mesma postura de darle un voto de confianza ao equipo de goberno, que si nos solicitou que lle presentáramos algunhas actuacións por o pós, que o fixemos esta semana. Por eso, como lle digo, esperaremos a presentación por parte do grupo de goberno de ditas actuacións e a nosa postura sigue sendo, de momento, a abstención na súa moción. Bueno. Vale, pois entón procedemos a votación. Votos a favor da moción popular, votos en contra, abstencións. Vale, aprobas a moción e seguimos pasando ao seguinte punto. E o seguinte punto é a moción do BNG. Bueno, escollemos esta orde, pero non hai problema, referida a posta en disposición dun local de ensayo. Ten a palabra os representantes do BNG. Bueno, primero nada, por decir que hai un error de redacción na moción, pero bueno, entendes perfectamente o sentido da moción, por tanto, non. En fin, dende o BNG consideramos vital o apoio ao desenvolvemento cultural do noso concello. Unha parte importante do desenvolvemento cultural consiste en apoiar os talentos locais e dotarlos de ferramentas para que poidan convertirse en produtores de contidos culturais e tamén mellorar a súa calidade técnica, ao igual que dotar tamén de ferramentas para que se poidan expandir neste sentido. Temos en conta o potencial creativo da nosa veciñanza e a xuventude en específico, creemos convinte o aproveitamento de algún espazo de titularidade municipal para destinarlo como salón de ensayo. O Concello dispón no seu haber de moitos edificios baleiros ou con habitacións en desuso e quizáis propoñemos que se revise un bo espazo para destinar a este uso sería algunha das aulas do CEIP Milonovas West, o edificio novo. En base ao exposto, propoñemos que o Pleno da Corporación Municipal de Outes tomemos o seguinte acordo, que é que o Goberno, logo de consensuar cos grupos da Corporación, tome as medidas precisas para poñer en marcha unha sala de ensayo a libre disposición da veciñanza. Deixámoslo dunha maneira aberta para que se poidan analizar as mellores maneiras e tampouco queremos que sexa necesario urxente dotalo de material á sala, sino simplemente habilitalo en primeiro lugar un espazo que estea accesible aos veciños, a poder ser a custo cero. Esa máis adiante poderemos mirar de dotalo ben dunha medida de son, de acondicionamento acústico e outro equipamento. Ben, rematou vostede? Sí. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Nós, dende sempre, estamos de acordo en comentar o desenvolvemento cultural do Concello. Xa hai grupos por aí, grupos de música tradicional, que pediron e utilizan locales para facer os seus ensaios. Ademais do funcionamento dende fai anos da Escola de Música. Por lo tanto, non vemos mal que se habilite un lugar máis para que sirva para este tipo, para realizar este tipo de actividades. Moi ben, ten a palabra. Estou totalmente de acordo co exposto. Moi ben, por parte do Goberno contestará ou interverá o Conselleiro de Cultura. Ramos. Bueno, que se solicita nesta moción, nós estamos totalmente de acordo. De feito, é unha das cousas que plantexamos internamente xa no momento que decidimos adecuar dúas aulas do Colexio Corteiro de Ron para ensaios de música. Neste momento están ensaiando a Escola de Música Baile Tradicional Nelas
pero xa digo que acondicionaros acústicamente para albergar este tipo de actividade, estamos totalmente dispostos a abrir unha delas a grupos. Non sabemos de momento porque queremos un pouco ver a forma máis adecuada de como reservar, ver as datas exactas nas que vai haber actividades a propios do Concello ou non, e por eso se está retrasando un pouco o deseo, pero vémoslo totalmente ben e podemos apoio. Moi ben. Non hai máis que decir. Vale, procedemos entón a votación. Votos a favor desta moción. Moi ben, aprobase por unanimidade. Ben, a seguinte moción é a moción do BNG tamén destinada a facer os trámites precisos para desenvolver un servicio de transporte municipal. Vale. Ben, bueno, un concello ten que gestionar moitas máis cousas que obras e últimamente parece que non saímos dese círculo no que levamos 40 anos que son obras e hai que mirar máis alá. E un dos servizos que xa faláramos en campaña, que levamos no noso programa electoral e que queremos imprescindible, é a dotación dun servizo municipal de transporte. O servizo municipal de transporte referimos a moitísimas cousas, non ten por que ser algo específico. De feito, penso que queda bastante claro que o acordo é bastante aberto, como tamén o era na moción anterior, e que dá lugar á revisión e análise. En fin, o noso concello conta cunha dispersión notable que materialízase nos seus 153 lugares espallados nun territorio que son casi 100 km cadrados. Este distanciamento de veciñanza cos servizos municipais e locais comerciais pode supoñer un grave problema para todas aquelas persoas que non dispoñen de carro para desplazarse a realizar as súas tarefas cotidianas. Estas persoas que carecen de transporte privado, nomeadamente persoas con mobilidade reducida e de avanzada idade, rematan por depender de outros veciños que lles poidan facer un favor en achegados ou dos buses escolares que tampouco son unha solución real ao problema. E non só son persoas maiores ou persoas con mobilidade reducida, tamén hai persoas que non teñen o poder adquisitivo suficiente como para dotarse de transporte privado, ou ben incluso a mocidade que tampouco teñen por depender necesariamente dos seus pais e das súas familias. Tendo en conta este problema, existen moitas solucións e propostas que xa se levaron a porto noutros concellos máis. O que si nos queda claro é que no noso concello debe buscar a máis axeitada para as súas características. Nalgúns concellos optouse pola adquisición dun minibús e a contratación dun condutor que faga un plan semanal, rutas por parroquias e recolla baixo demanda a veciñanza nos seus lugares. Outra solución podería ser a procura dun acordo cos taxistas do concello para cofinanciar de alguma maneira viaxes compartidas. Independentemente da solución que se acorde, o que debe ser vital para levar este servizo adiante é conseguir un prezo moi reducido para os usuarios que en moitos casos poden ter ingresos moi reducidos, como xa dicía antes. Bueno, o único que pedimos é que o goberno local logre consensuar con toda a corporación realice os trámites precisos para desenvolver o dito servizo de transporte municipal. Moi ben, ten a palabra por favor do Partido Popular. Pois, efectivamente, a dispersión poblacional, así como aos 100 km cuadrados de superficie do noso concello, fan que as comunicacións entre os distintos núcleos rurais e os urbanos, onde se encontran a maioría dos servicios, se falta dificultosa. Non nos parece que a adquisición dun minibús sexa a solución máis aceitada, pero en troques sí que nos parece ben incluir neste eventual plan de transportes os taxistas locales, o que tamén se favorecería o mercado laboral nese sector. Por iso parecenos ben que o goberno elabore un plan de transporte solvente o problema de comunicación no noso concello. Parece ben que devolvemos un plan de transporte. Bueno, despois comentar. Ten a palabra para o portador do Concello. O Grupo Municipal Socialista está totalmente de acordo co BNG na necesidade dun transporte alternativo. Explícome. Como ben din os compañeros do bloque, debido á dispersión de poboación no noso concello, hai unha importante cantidade de xente, sobre todo maiores, que non dispoñen de medios de transporte para poder realizar certas xestións a nivel municipal. Nós, en reunións previas ás eleccións municipais, comprometémonos tamén coa xente de máis lonxe a facer unha proposta a nivel local para paliar, dentro do posible, este aillamento.
Estamos a falar de aldeas de Cando, Cuns, Vilar, aldea de San Orente, Cabanamoura, Vilar, Nofreixo, Arestiño, Penseira. De todas formas, postos en contactos coas direccións do colexio do IES, informouse nos que non tiñan coñecemento de que se podese utilizar o transporte compartido. Parece ser que no IES, comentamos o outro día, si existe esta posibilidade, que sería a solución para achegarse á serra, pero surde o problema da volta. Aí é onde nós creemos necesario buscar unha solución consensuada para poñer en marcha un transporte alternativo. De todas formas, a proposta do BNG vai ter o noso voto a favor. Moi ben, bueno, vamos a ver. Evidentemente, o Grupo do Goberno está de acordo coa necesidade que existe de atender os problemas de mobilidade dentro do Concello, dada a dispersión estrutural que ten o Concello de Outes, igual que moitos outros de Galicia, e a necesidade, sobre todo, de desplazarse ao núcleo principal, a Vila da Serra, onde están os servizos. E non só, pero fundamentalmente eso. Está claro, eso entendemos perfectamente, non? No que temos unha pequena discrepancia con esta moción é no acordo en como vostedes completan ese acordo, non? E por iso plantexamos en primeira comisión unha serie de dúbidas e por iso nos gustaría que vostedes, se posible, fixeran un pequeno cambio que ao final debería resultar en algo parecido ao que vostedes creen. Claro, desde o noso punto de vista, desenvolver o servicio de transporte municipal, usted falaba de carro, é un pouco como poñer, entre comillas, enténdame, o carro diante dos bois. Quer decir, nós o primeiro que temos que facer é saber, primeiro diagnosticar o problema que temos e despois facer un plan de actuación. Un plan de actuación para mellorar a mobilidade interna. O mellor ese plan que non fai falta que nós, como Concello, prestemos servizo directamente, que eu traduzo aquí do que vostedes creen. Por qué? Bueno, pois, efectivamente, o transporte escolar e o uso compartido do transporte escolar xa é unha realidade para o tema, no caso do autobús que recolle os nenos do instituto, e nós estamos facendo os estudos, por exemplo, para que se xa tamén para o autobús que recolle os nenos do CIP, de educación infantil primaria, que xa vai a outra hora. Un dos problemas fundamentais que ten o bus do instituto que vai moi cedo. Chega a 8 da mañana aquí, evidentemente, sin embargo, o do colexio chega a 10 da mañana, se é un horario moito máis adecuado. Bueno, o que quero dicir en calquer caso é que a nós nos parecería moito máis adecuado, supoño que ustedes efectivamente o que apuntaron moi parecido ao que apuntamos nós, que esta moción, o acordo fora elaborar un plan para mellorar ou desenvolver, mellorar en todo caso a mobilidade interna do Concello. É que, bueno, en cada caso pode derivar en que se poña en marcha un servicio de transporte municipal, explico. Pero se vostedes aceptan este cambio de simplemente introducir o de elaborar, porque primeiro temos que facer, temos que estudar como facer iso, e vostedes adiantan algunhas cousas que son ideas, pero isto hai que facelo de forma seria, non? Eu creo que iso implica primeiro facer un plan. Se vostedes aceptan este pequeno cambio, nos apoyamos esta moción sin ningún tipo de problema. Básicamente sería realizar os trámites precisos para aprobar ou para elaborar un plan de mobilidade interna municipal. Nos podemos entender que se necesario elaborar un plan de mobilidade. Efectivamente, podemos entender que ya se debe empezar por aí. Pero a solución que se apuntaba aquí do transporte do IES e incluso do colexio compartido, xa deixamos claro outro día na comisión que non é alternativa. Non chega, non é suficiente. Non é suficiente. Porque esas líneas, exactamente, esas líneas non chegan a todos os lugares. E hai pois eso, aldeas que quedan ailladas das líneas dos autobuses. Entón, nós, francamente, creemos que, aparte, tal como apuntaba o meu compañeiro, nós estamos aquí non só para facer obras, estamos tamén para dar servicios, aprobar servicios, non? A poñer en valor as necesidades e a calidade de vida dos nosos veciños.
Podemos entender que empezar por un plan de viabilidade ou como se quere facer, pero que é unha prestación que ten que ser necesaria, sí. Non poñemos en unha parte unha cantidad orzamentaria mínima, non poñemos cando se ten que levar adiante o servicio municipal, é dicir, por poder podería ser demorar isto un ano, esperemos que non, pero podería ser demorar perfectamente. Aquí falamos que hai que consensuar o grupo da corporación e iso obviamente é a posteriori de facer unha análise e en profundidade e que se elaboren, bueno, pues diferentes medidas. O que está claro e o que nós temos claro antes de facer a mínimo análisis, porque o análisis é o que xamos dentro do noso grupo, eu penso que vostedes tamén o poden ver perfectamente se son coñecedores da realidade do Concello, é que os buses escolares non son suficientes. Deixeme explicar. Os buses escolares non son suficientes. Non pasan por todos os lugares, as horas, como vostedes antes, non son as mellores, e hai moitos lugares, moitísimos lugares deste Concello que quedan desatendidos. Poderia poñer exemplo, non sei, os Casais, por exemplo, non vai o bus escolar por ali. Por exemplo, e hai, non sei se chegan a 100, pero máis de 50 son os lugares por onde non pasa o bus escolar. Por tanto, é necesario dotar un servicio municipal. A cuantía pode ser variada, hai que analizarlo e hai no que consensuar. Non entendemos esta modificación que a fin de contas é un eufemismo. A ver se me permite, a ver, o exemplo do autobús era un exemplo para indicar que primeiro temos que elaborar o plan e despois ver as solucións que existen que o mellor pasan e o mellor non, por ter un servicio de transporte municipal que vostedes creo que só teñen bastante acotados. Porque mesmo vostedes apuntaron que podese contar con un servicio de demanda prestado polos taxis. Entón, eso xa non é un servicio municipal como tal. É un servicio onde nós podemos establecer un plan, e mira, e falar con o sector dos taxis, e coordinar ou establecer unhas ferramentas, pero xa non ten por que ser necesario que o Concello preste ningún servicio, senón que coordinan. E o mellor eso sería suficiente xunto co transporte escolar. Pero non descartamos tampouco que, finalmente, se elabora un plan, pois o Concello tiña que prestar algún tipo de servicio. Nós, o único, se queremos, paramos un segundo e damos informe. O único que queremos é que quede plasmado no acordo a elaboración do plan e non xa atarnos agora a que a solución que indique ese plan teña que pasarse ou si porque se preste o servicio por parte do Concello. Ese é o que entendemos, ou o que nos gustaría. Entón, pois o mellor é tan fácil como realizar os trámites precisos para elaborar un plan de mobilidade interna e que non descarte que o Concello preste un servicio de transporte público. Parece iso. Facemos un pequeno, a ver, que é un pequeno receso, 20 segundos, non sei máis, explico, eu creo que eu sentei, supoño que tamén un pouco a liña do que apuntaba o Partido Popular. Non. A ver, é simplemente incluílo desa maneira, non ten máis. Bueno, así apoyaríase por unanimidade.
Agradecida de financiar, claro. Una municipal que sirva para desenvolver, entre outras cousas, un servicio de transporte municipal. Así podemos. Digo en voz alta. A ver, en fin, vamos a... Entón, o que comentamos agora é que o acordo se o seguinte. A exposición de motivos, máis ou menos estamos todos de acordo, que o goberno local, logo de consensuar o grupo de corporación, realice ou desenvolva un plan de mobilidade interna, claro, de mobilidade interna, que sirva, entre outras cousas, para desenvolver un servicio de transporte municipal. Sí. Vale. Me parece que usted... Bueno, o acordo queda así. Votos a favor, xa moción do Benegal con esta pequena emenda. Votos por unanimidade a favor. Bueno. Hai máis. Seguinte moción. Hai unha moción presentada polo Benegal sobre os proxectos eólicos no noso concello. Ten a palabra o grupo do Benegal. Pois, como todos sabemos, esta moción se foi intentamos presentar no pleno extraordinario, pero non foi aceptado. Creemos que vamos tarde de tempo, por iso era aquela urxencia, pero non se recolleu dita urxencia. Ben, a moción está redactada en base a que no Registro Eólico de Galicia aparecen dende hai casi un ano novos proxectos de parques eólicos para o noso concello en fase de tramitación. As empresas que se atopan detrás destes proxectos levan actuando todo este tempo, con total secretismo e maneiras, cando menos pouco éticas, en mantendo un contacto de xeito individual só cos propietarios dos terrenos afectados e non coa veciñanza en consulta. Atopámonos coa actual lei eólica ante unha desprotección total de cara aos nosos concidadáns e que, escudándose nunha falsa riqueza que vai repercutir no rural, priman os intereses económicos das empresas sobre as persoas e sobre os nosos recursos naturais e sobre o noso patrimonio. Ante este proceder, falta de información e desprotección, unha parte maioritaria da veciñanza afectada estáse a organizar en plataformas para tentar frear e defender os seus intereses e frear estes proxectos. Neste contexto, a Corporación Municipal non pode quedar de brazos cruzados sen facer nada. Debemos tomar partido, debemos contar coa voz e cos intereses reais e a preocupación dos nosos veciños e veciñas e posicionarnos ao respecto. Permitir que estes proxectos avancen coa legislación actual e o proceder silencioso das empresas conlevaría a unha situación nos lugares afectados inaceptable. En algúns casos poderíase calificar incluso como aberrante. Un dos principais problemas sería a compensación económica baixa ou pobre de todo. E a proximidade ás vivendas. Debemos ter en conta que os afectados de ditos parques son todos os veciños que sufren tamén o impacto da actividade destes parques. Este impacto non só é visual, sino que tamén é acústico
e tamén repercute sobre a calidade da veciñanza, así como pode repercutir sobre as explotacións gandeiras, sobre actividades económicas como turismo ou outro tipo de actividades agrarias. Ante esta situación, debemos recalcar que non estaremos nunca en contra das enerxías renovables, xa que son completamente necesarias. O que non podemos permitir é que se continúe a expoliar os nosos recursos, amparándose nunha lei injusta, sin que repercuta positivamente na veciñanza e sin protexer os seus dereitos. En base ao exposto, propónse a este pleno o seguinte acordo: que a Corporación Municipal de Outes, ao aprobar esta moción, tome a posición contraria aos proxectos actuais. Actuais, e cando decimos actuais, é tal como se coñecen hoxe en día, porque sabemos que están suxeitos a modificacións. Pero vamos a traballar porque temos a día de hoxe, ou coñecemos a día de hoxe. Que esta corporación comprométese a facer un rexistro e un inventario de todo o patrimonio, manantiais e un estudio do impacto paisaxístico e acústico na flora, fauna e repercusión nos sinais de comunicación. E a contratación de unha asesoría xurídica que elabore ou xestione as alegacións pertinentes, porque, bueno, a asesoría xurídica sabemos que xa foi contratada, pero moitas desas alegacións están sendo elaboradas polas plataformas veciñais. Por eso era a nosa demanda xa no mes de xullo, de que estes veciños necesitaban asesoría xurídica entón e non agora, a estas alturas do ano. En base a todo isto, solicitamos que ter un apoio por parte do pleno. Moi ben. Ten a palabra o portavoz do Grupo Popular. Ao igual que vostedes manifestan na súa exposición, o noso grupo tamén está a favor das enerxías renovables, que é o nome daquela maneira. En canto á súa proposta de acordo, nós creemos que máis que unha posición frontalmente contraria, o acordo teria que ser que o goberno local se comprometa a tomar as medidas oportunas e necesarias para que a eventual execución destes proxectos causen os menores presuicios aos veciños de Outes e que o conxunto da veciñanza, particularmente os directa e indirectamente afectados, saquen o maior partido posible da implantación no noso territorio destes parques eólicos. A tenor do que manifestou a portavoz do bloque na Comisión de Servizos, entendemos que o espírito da moción é este, e logo de tomar unha posición completamente contraria. Por lo tanto, se este punto de acordo se muda neste sentido, nós votaríamos a favor da súa moción. Moi ben. O Partido Socialista. Nós consideramos o tema dos eólicos moi importante. Creemos que actualmente os proxectos eólicos actuais non satisfacen nin pola súa localización nin por outras cuestións a maior parte dos veciños afectados. Por eso estamos de acordo con a moción presentada polo BNG e ímos a votar a favor. No tema de controversia que surgiu outro día, no famoso punto 2, desexo aclarar que xa hai unha actuación por parte dunha plataforma que engloba a xente de Mazaricos e de Outes con respecto ao inventario de posibles mámoas, manantiais e outros bens de cara a posibles alegacións futuras. Só aclarar o tema porque surgiu outro día. Vale. Xa están elaborando ese... Punto 2, sí. E iso, vostede, non lle leva... Sí, acabou vostede? Sí. Xa están elaborando... Bueno. O punto 2. Reférome ao inventario de mámoas, de manantiais para posibles alegacións. Pero o punto 2, bueno, acabou vostede. Vamos a ver, nós estamos a favor de
boa parte do que se comenta aquí e sobre todo do elemento esencial, non? Outro día apuntamos que non aprobamos urxencia porque non nos parecían as formas, pero nos xa manifestamos como é público e notorio a nosa posición contraria en relación a estes proxectos tal como os coñecemos actualmente. E eu creo que, bueno, ustedes han matizou que iso é así e, por tanto, no primeiro punto, se eso ustedes entenden que é así, estes proxectos teóricos actuais, estamos completamente de acordo. Porque, efectivamente, non está a información pública e o que se coñece pois non é asumible en moitos aspectos. A distancia ás casas, particular non van a outro porque están ao mesmo nivel, e outras moitas cuestións, non? Os eólicos hoxe en día teñen unha dimensión moito máis grande da que tiñan hai anos e a distancia sigue sendo a distancia referida a mesma, non nos parece adecuado, e por non falar de que hai cantidade de afectados que por non ter unha finca ali pois non se benefician, e o mellor unha persoa que vive na Coruña ou vive aquí, pois sí que se vai a ter un beneficio económico. A nós eso non nos parece razonable. Por tanto, estamos en contra dos proxectos tal e cual os coñecemos actualmente. En segundo lugar, estamos evidentemente tamén de acordo con algo que xa estamos facendo, que é prestar a asesoría xurídica non só para elaborar as alegacións pertinentes, para todo o que sexa necesario. E, de feito, xa anunciamos, están hoxe mesmo, estamos descolgados unha segunda reunión o 7 de novembro para xa poñer en marcha unha mesa de traballo, entre outras cousas, para ir preparándonos para as alegacións que haxa que presentar, é dicir, recopilando información, etc. Que dúbidas temos nós aquí? O segundo punto. Vamos a ver, o segundo punto, claro, que hai que ler eu non sei, o Partido Popular non fai sangrado, de onde facías, ou non os facías. E o Partido Socialista aquí agora acaba de contar unha cousa, sai que está facendo un inventario. Claro, entón facemos nós outros. A ver, isto é unha cuestión que temos que aclarar. Inventario e registro. Vai o Concello registrar as augas? Home, pois, registrar as augas todos sabemos que ten unhas consecuencias, non? Diante da auga de Galicia, despois hai que poñer unha serie de controis, hai que cobrar, hai que facer unha serie de cousas. Como vai o Concello registradas? A nome de quen? Do Concello? Home, eu creo que o que lle pedimos é que iso non se inclúa aquí. Home, que nos parece unha cousa que costa diñeiro, pero que ademais deixa non é nada claro do punto de vista da seguridade xurídica, non queda nada claro de como despois o Concello teria que proceder con as augas que xa estarían registradas o seu nome. Home, pensamos que eso non é moi adecuado. Por iso lle pedimos simplemente retirar ese punto. E tamén, claro, que non fagamos o que custa un estudio de impacto paisaxístico e acústico na flora, na fauna, na repercusión de saber os proxectos teñen que levar iso. Evidentemente, vostedes van a dicir, as empresas van a facer os seus estudos de impacto tirando para casa. Bueno, pero que nós imos poder alegar sobre iso. Temos contratado un asesoramento xurídico que sabe diso, que vai a recopilar información previa. Eu creo que non é necesario facermos nós outro estudio de impacto en todos estes aspectos, porque compromete orzamentariamente o Concello e porque realmente xa co servizo de asesoramento que temos, que vai preparar as alegacións, que ten unha experiencia moi longa, e como xa dixo outro día, que traballa para Concello, que traballa para Concello do Sal, traballa para Concello de Mazaricos. Home, pois é como facer o traballo casi a empresa, non? Pois non. Nós creemos que é suficiente que esta corporación se posicione en contra dos proxectos tal como están actualmente, porque non redunda nun beneficio para os veciños e sin un presuizo claro, estamos completamente de acordo. En segundo lugar, que o Concello lle presta asesoramento xurídico aos veciños en todos os aspectos que considera oportuno, eso que estamos facendo, pero meternos máis alá, de verdade, o único que fai é comprometer o Concello e non sabemos o resultado final e a parte nos vai a costar máis do que xa nos vai a costar, evidentemente, a asesoría xurídica. Eu pediría que sacaran e retiraran este segundo punto para, desa maneira, conseguir o acordo unánime, que entendo que vai haber tal e como se trasladou por parte dos distintos grupos. Bueno, claro, se non é así, nós, en que só fora porque temos que mirar por os recursos económicos deste Concello, por facer deste Concello, non poderíamos aprobar tal como está, ou darle voto a favor, tal como está este segundo punto redactado. Non sei, se ten... Por un momento pensei que viralo.
A luz está mantenida. Por un momento pensei que había, pero non, sabes que non. Sabes o que as partidas presupuestarias son importantes dependendo para que e en que se gasten. Para defender os intereses dos veciños, entón, si se poñen cortapisas, e si se valora moi ben canto gastar e como gastar. Mira, o rexistro é a defensa, é a única defensa que lle dos veciños. E non é algo, non é unha utopía, é algo que xa se está facendo noutros concellos. Aguas de Galicia, a máis apunto de outra cosa, pareceme increíble. Outro día na comisión non lle aportei este dato ao que acaba de aportar o compañeiro Tolo do PSOE, porque eu francamente pensei que era coñecedor, pero sabes moito que lle preocupaba o tema. O sea, usted de verdad non sabía nin siquiera que se había plataformas veciñais que estaban facendo registros de manantiais e inventarios de patrimonio. Realmente non é coñecedor do que está pasando no seu concello con un tema tan importante e con uns proxectos que conlevan a calidade da vida e a existencia, e que falamos da existencia e do futuro de moitos lugares e aldeas, de poder seguir vivindo ali. É algo tan grave como eso. E en base a eso debería tomarlo ca seriedade que corresponde. O rexistro non o podemos retirar, porque eso é a defensa, a única defensa. Pode vostede seguir intervindo? Non, eu estaba dialogando con vostede e gustame que... Non, estaba falando, expoñendo e gustame que se me escoite. Non teño ningún problema a esperar. O rexistro conleva a defensa, como decía. É a única arma que van a ter os veciños a hora de proteger os seus manantiais, a hora de proteger o patrimonio deste concello. Senón, como pensa proteger usted? Como pensa facelo? Pensa vostede que a asesoría xurídica van a asumir eles un inventario de todo isto? Non. Aguas de Galicia non está procedendo con os manantiais como usted acaba de apuntar. Aguas de Galicia a día de hoxe resiste os manantiais e xa está. E se non pregúntele as asociacións de veciños que xa os están registrando. Non se estipule. É tal cual que estou contando. Non están poñendo o contador. E é máis, eu non sei cal é o problema que outro que na comisión xa todos se o puseron de manifesto. Non sei cal é o problema en que nas aldeas e nas parroquias haxa un registro das aguas e as aguas pasen a ser de propiedade municipal, porque desgraciadamente, tal e como apuntábamos antes polo tema do transporte, nas aldeas e nas parroquias cada vez queda menos xente. E menos xente que coñeza e que coide desos manantiais. Entón, antes ou despois, o Concello terá que asumir o tema da agua, porque é un tema importante. Non é un tema que se poda falar de xeito insignificante. Como lle dicía, Aguas de Galicia, a día de hoxe, resiste os manantiais, pero non está nin poñendo contadores, nin cobrando a agua, porque, sencillamente, declaracións de Aguas de Galicia, eso levaría máis custo do que lle vai a traer beneficio. É a maneira na que está actuando Aguas de Galicia. Así que asesórense un pouquinho e tomen en consideración o feito do registro, porque é que non cabe outra posibilidade. Se non hai registro, non existen, e entón non cabe defensa dos vecinos. O Partido Popular ten... Nós algo entendemos ao que decíamos que xa máis ou menos explicaron que é como posición contraria aos proxectos actuais. Ale como están, ale como se coñece. Entendemos. Entendo que vostedes é o único problema que... Vale, o Partido Socialista ten algo máis que decir? Sí. Vale, pois diga. O Partido Socialista vai votar a favor haxa resisto ou haxa resisto. Xa vota a favor haxa resisto.
Moi ben, bueno, simplemente recordarlle que nos parece que por unha cuestión que eu creo que tratamos de explicar no grupo de goberno, crea incertezas, vale? Porque registrar as aulas sí que ten implicación, moito que vostede diga, no, simplemente non ten implicación, as aulas de Galicia al día, aulas de Galicia, bueno, nos agora mesmo estamos asesorando a algunos veciños para legalizar algún agua e sabemos que iso implica moitas cousas, Sí, por tanto, pois hai unha cuestión tamén que quero remarcar, e non o digo eu, dixo o asesor xurídico que outro día dou a charla na Casa da Cultura, e que a dou na Casa da Cultura, e que é o mesmo asesor que asesora, se non me equivoco, o goberno de Mazaricos. Non é necesario que as aulas nin os bens estén inventariados para que logo se poidan facer as alegacións e se teñan en conta. Iso é? No. Bueno, iso tal cual. No. Entón, bueno, pues entón escoitamos Non estábamos a mesma charla. debían ser charlas diferentes. Entón, a mí pareceme que, sinceramente, meter o dedo aí, o único que quere conseguir é sacar tallada política e non salir de aquí con a posición unánime deste pleno. Perdón? Creo que expliquei. No, vuelvo a repetir. Dicen de que meter o dedo nesa cuestión, nese punto concreto, o único que quere sacar a tallada política e non salir de aquí con a posición unánime. Ese é o que eu entendo. E non me parece, ou non nos parece moi adecuado. En calquera caso, nós imos a absternos por unha cuestión, por a seguinte cuestión, porque nós temos que atender tamén polos intereses do Concello, e isto ten implicacións futuras para o Concello. Registrar aulas, desenvolver estudios de impacto paisaxístico, acústico, ten moitas implicacións. E nós creemos que temos que ser serios e rigurosos, pero ao mesmo tempo non ímos dicir que non aos outros puntos, non nos parece adecuado, porque estamos de acordo en que tal como están os proxectos, isto non deberían estar así, non deberían ser así, estamos en contra, e que é necesario facer ou prestar esa asesoría sobre ello. Gustaríamos que sacaran ese punto, ustedes non queren, evidentemente, nos por unha cuestión de mirar por os intereses do Concello, ímonos a abster nesta votación. Ten algo máis que dicir? Sí. A ver, o da tallada política é que me parece francamente insultante. Pareceme insultante. Levamos meses, non desde que se creou esta corporación de goberno. Incluso previa. Levamos moitos meses traballando e eles poden ser testigos porque cando estaban no goberno nós xa fixemos preguntas sobre estes proxectos eólicos. E xa entón pusemos de manifesto a nosa preocupación, porque sabíamos moi ben ou éramos un pouco coñecedores do que iba a pasar e do risco que podían correr algunhas aldeas e algúns veciños. Entón, parece increíble que o feito de que vostede non se preocupara, o seu grupo de goberno non se preocupara hasta ahora, llevarla como excusa para acusarnos a nós, que si o fixemos, de querer sacar tallada política. Non, nós o que quixemos é defender os intereses dos veciños, nós o que quixemos é defender os intereses dos lugares e aldeas, porque nós si temos moi claro que queremos un concello donde haxa xente e donde se poda vivir con unha calidade de vida digna. Coste o que coste. E ao mellor temos que facer menos parking de caravanas e temos que atender máis aos vecinos. Moi ben. Xa non tiña vostede a palabra, porque non imos a discutir máis, todos non discuten, se non quere, procedemos á votación. Votos a favor desta moción? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada tal como está esta moción a proposta do BNG, os puntos que sinalamos anteriormente. Moi ben. Continuamos, pasamos a parte de rogos e preguntas. Primeiro rogo, non sei se quere presentou por escrito venerá, non sei se quere dar lectura do mesmo. É sobre... Rogo. É o rogo. É o rogo. Sí, rogo por escrito. Estamos en primeiro lugar. Rogo escrito. É o rogo. Está recollido escrito que presentamos por registro. Refieres a eso? Sí, O claro. rango que presentaste por escrito? Sí. É un rogo.
Antes vamos escritos, vamos. Perdón. Constanos ao grupo do Venerado a existencia ainda de algunhas placas que vulneran a lei de memoria histórica no antigo colexio do Concello de Roz, por exemplo, o cal rogamos que procedan a retirarlas. O oral... No, pero bueno, rogo de algo máis, pero vale, queda así. Estamos a reunir, sí. Bueno, tal como está de algo máis de autoridades. Bueno, sí, tamén hai plagas na iglesia que se proceda a falar coas autoridades competentes para retirar. Bueno, digo por ter constancia de todo o que como robo. Moi ben, vale, pois queda recollido este robo. Hai robos orais? Sí. Moi ben. O Partido Popular... Bueno, temos tres robos. O primeiro é que na estrada provincial de P6203, á altura da Canteiriña, despois do paso sobre a variante, hai un socavón considerable que ameaza a seguridade dos usuarios. Rogamos que tomen as medidas oportunas para solventar este feito que sea reparado, ese socavón. O segundo robo é que, según a Instrucción 2019 do 7 de xaneiro, os concellos teñen a competencia e a responsabilidade da limpeza dos cauces fluviais nos tramos urbanos. Entón, rogamos que realicen a dita limpeza nos cauces do Concello de Outes que se atopen nesta situación. O terceiro robo é o seguinte: no pleno ordinario do mes de setembro fixemos o robo de que procedesen a limpeza das beiras rúas do Freixo, sobre todo na zona de Siabo e máis na do Varadero de Camposas, xa que estaban sendo invadidas pola maleza e presentaban un estado lamentable. Como comprobamos que ese robo non tivo o efecto que esperábamos, e que os veciños siguen sufrindo os inconvenientes de non poder transitar polas aceras con seguridade, vemos na obriga de ter que robarlo de novo, robarlle que a pinto de novo. E que faban tamén o mesmo no cruceiro de Reus, sobre todo na rúa que vai hacia a iglesia, porque tamén é un robo feito no anterior pleno e que non tuvo os efectos desexados. Bueno, tomamos nota destes robos. E o BNG ten algún robo oral? É con respecto á señalización que se colocou sobre o tráfico pesado na Ponte de Afonso. Hai dúas sinais, unha que pertence ao lado do Concello de Noia e outro no noso de Outes. Siguen circulando vehículos pesados. Nos nosos días apuntamos que non creíamos que era o sitio máis idóneo para poñelos, ou haber que complementalos con outras na entrada da ponte en sí, porque por aí siguen pasando camións e camións de alto volumen, e os que vais de Negreira non tenen esa información de que por aí non se pode transitar. E logo, outro robo é con respecto a... Roban que nos... Claro, porque... Que se poñen en contacto ca Diputación, pois... Non, a Xunta de Galicia xa o fixeron nese mesmo términos. Digo por aclarar esa cuestión. Vale, perfecto. E outra é en canto á señalización vial que aprobamos outros días no pleno anterior. Pois pedimos que cambien a nominación atendendo a toponimia que manexamos aquí no noso concello de Ceilán por Seirán. Vamos, notas. Supoño que haberá informes... Sí, por suposto. Moi ben, ten algún robo do Partido Socialista? Sí. Teño tres robos. Primeiro, na baixada da Casa da Rasca, en San Corne, as baldosas botan porquería cando chove. Rogámoslle ao equipo de goberno que miren a ver se hai unha tubería rota no mal estado ou ver como se pode solucionar este tema. O segundo robo é poñer un espello no cruce do Rego, baixando de Pins cara a Coiradas, xa que os coches botanse á esquerda porque non hai visibilidade ninguna. Rogámoslle que miren de poñer un espello
en dito cruce. O terceiro rogo, colocar 1 ou 2 puntos de luz na entrada do lugar de Villariño, no Freixo, que tamén ten un cruce perigoso e non ten luz ninguna. Moi ben, pois tomamos notas tamén deses rogos e pasamos entón agora ás preguntas. Hai unha serie de preguntas dúas do Partido Popular e dúas do Partido Socialista que quedaron sen contestar no pleno anterior porque se fixeron un boche, se fixeron ali mesmo oralmente e paso case a lelas non? Porque están reunidas na acta e se parece ben, a ver, tranquila ler ustedes. A ver, a primeira pregunta do Partido Popular é: a Festa da Vitalia foi dende hai anos unha ocasión de encontro entre os vecinos de Outes na que se compartió a agradable xornada de festa, sendo moi apreciada e exitosa a súa celebración. Cal é o motivo de que non se celebrase este ano a Festa da Vitalia? Vai dar resposta a esta pregunta o Conselleiro de Cultura, José Manuel Ramos. Este ano apostamos pola Festa das Familias, que en un parte coincide coa Festa da Vitalia, co tipo de estilo de festa, que é de reunión de familia e tal, pero é unha festa que alcanza máis rango de edad, máis xente, e ten unhas actividades paralelas moito máis completas que a Festa da Vitalia. E decidimos suprimir a Festa da Vitalia. A Festa da Familia xa había o ano anterior tamén, que tamén había a Festa da Vitalia. Repito, tal como iniciei, este ano apostamos pola Festa da Familia. De eliminar a Vitalia, non ten o mesmo público. Bueno, non vamos a entrar en diálogos, queda claro. Sí. Segunda pregunta do Partido Popular: o día 20 deste mes publicouse na página, era o mes de setembro, entendo? Sí, publicouse na página web do Concello o anuncio de selección de persoal para monitores de inverno, sendo o prazo de presentación de solicitudes de 10 días naturais, porque nos poñeríamos no 1 de outubro. E no folleto das actividades de inverno aparecen diversos talleres que comezan o día 1, 5, na primeira semana de outubro. Como se van a dar estas clases? Como se terían dado estas clases? Se comezan en outubro e non se daban os prazos, para o pasado, para resolver o proceso de selección. Contesta esta pregunta o compañeiro Conselleiro de Cultura, José Manuel Ramos. Efectivamente, tal como apunta, botaron os plazos un pouco encima, unos foron unha serie de coincidencias, pero un dos motivos foi que o tempo que se viña expoñendo dedicando a exposición e a apertura do plazo para a inscripción era de 5 días hábiles. O ano pasado, coincidindo con fin de semana por o medio, foron eran 5 naturales, o ano pasado, coincidindo con fin de semana, foron 3 hábiles, e consideramos que sería insuficiente, entonces decidimos aumentarlo a 10 días naturais, co cal o plazo terminou o 30 de setembro e houve algunha actividade que si tivemos que retrasar ao seu inicio unha clase para esperar a que o profesora correspondente dese firmado o contrato antes. Outras sí que empezaron a fecha prevista. A posibilidade de empezar antes o proceso non se ocorre non para que os exámenes. Repito que efectivamente con varias as cousas que pasaron e recoñecemos que se nos botou o tempo encima e intentaremos que non volva a suceder. Moi ben, preguntas por no pleno anterior do Partido Socialista. Pensa o goberno local manter as axudas ás comisións de festas parroquiais para subvencionarlas de acordo cos gastos que se producen nas devanditas festas ou teñen pensado modificar algunhas? Contesta o Conselleiro de Cultura. Respecto a esta pregunta, pouco que dicir. Sí, temos pensado seguir dándoas e de momento non se valorou ninguna modificación en ningún sentido. Portavoz do Partido Socialista, ben, está ben. A segunda pregunta é: pódense saber as razóns polas que se cambiaron os contedores da Ponte de Afonso do campo da Capela para a Cora? A Cora, non? Parecía. Ben, vai contestar esta pregunta a Tenente Alcalde, Conselleira Ambiente, a Na primeira quincena de xullo recibimos a visita dun grupo de veciños da Ponte de Afonso reclamando algunhas mellores para o lugar. Entre as súas demandas estaban retirar os contedores de lixo do campo da Capela. Parecemos unha demanda razoable, xa que non ten moito sentido ter os contenedores de lixo pegados a un elemento de patrimonio.
Baralláronse diversas localizacións que non convencían a diferentes vecinos por diferentes razóns. Finalmente decidiuse repartilos entre as dúas agrupacións de contedores máis cercanas. Non foron todos para Caja, uns foron para Caja e outros foron para os contenedores que están frente ao Bar Sus. Moi ben, e non sei se ten algo que comentar, Oli. Sí, vou comentar. Estará de acordo comigo que non só lle fixen o isto, porque lle fixen o comentario na pregunta. Non, esta pregunta la va respondendo desde o mes de agosto varias veces. Precisamente. Non entramos en diálogo. É que se se cambia por 4 veciños, os outros 4 a mellor non están de acordo. Levaba, eu non sei, canto tempo levaba aí o contenedor. Son decisións que toma o equipo de goberno porque veñen dos veciños ou consensuaron antes para cambiar. Non viñeron dos veciños, é o primeiro, viñeron bastantes máis. E xa lle expliquei que o grupo de goberno considera que os contenedores do lixo non deben estar pegados ao elemento do patrimonio. De feito, queda un contenedor ainda ali e vai se retirar próximamente. Moi ben, queda postada a pregunta do pleno anterior e agora temos unha serie de preguntas presentadas e registradas por escrito para este pleno, 3 preguntas en concreto do Partido Popular e 2 do BNG. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. A primeira pregunta é a seguinte. Varios veciños de San Cosme fixeronnos chegar o seu descontento por non poder utilizar a planta baixa do local social de San Cosme para a realización das súas actividades habituais. Entón, esta pregunta ten dúas, realmente. Cal é o motivo polo que os veciños non poden facer o uso completo das instalacións e canto vai a durar esta situación? Moi ben, vai responder a pregunta o conselleiro Portura. Como ben sabe, o que se está elaborando ali é un Belén Mariñeiro, que é unha actividade que en colaboración con outra asociación está tendo un gran nivel de aceptación entre os vecinos de San Cosme. Grandes e pequenos están todos os fins de semana, incluso en días laborales, colaborando na elaboración do mesmo. Con isto que queremos un pouco é darle un pouco de coñecemento ao que foi o mundo mariñeiro, que foron os barcos de San Cosmeiros que durante tanto tempo cruzaron a barquiña de San Cosme, a barquiña de Noia, transportando xente e mercancía. Hasta cando vai estar? Pois hasta mediados do mes de xaneiro, máis ou menos, o que estará totalmente desmontado. A segunda pregunta é a seguinte. O día 14 de agosto publicaron no Facebook do Concello que dese momento en adiante os residuos procedentes da limpeza da praia de Broña serían depositados nun contenedor e retirados de forma periódica. A día de hoxe, nós non temos ningún contenedor ao efecto. Entón, a nosa pregunta é que se significa iso que desde o 14 de agosto non se limpou a praia, e no caso de que si se limpara, onde se depositaron os residuos que foron ocasionados por esa limpeza. Ben, contesta a conselleira de Medio Ambiente a la O 14 de agosto tiñamos acordado o tema da recollida mediante contenedores cunha empresa de contenedores autorizada para a reciclaxe dos residuos que saen das praias. Uns días despois do 14 informounos a empresa que non vían factible a logística do proceso debido, entre outras cousas, a que as características da maquinaria municipal empregada na limpeza da praia requería enterrar parcialmente o contenedor para poder volcar os residuos dentro. Dende o 14 de agosto sí que se limpou a praia en varias ocasións e os residuos compostos exclusivamente por materia orgánica foron levados a algunhas fincas particulares que os querían para abono. Só nun par de ocasións, creo que foron, que se retirou moi pouco material da praia, foi depositado na finca na que se viñan acumulando residuos durante os últimos anos. Pois, primeira réplica, non? E no Facebook do Concello, e teñen que máis nervioso porque poño, porque o Facebook do Concello non é un periódico para divulgar a súa actividade, senón que é algo institucional, e como
institucional que ten que ser máis riguroso na información do que di e máis nas contestacións que se dan en todos os Eu acabo de explicar que o día 14, que foi o día que se informou e que se fixo a publicación, tiñamos un acordo da empresa. non antes. Moi ben, queda contestada a terceira pregunta. A terceira pregunta é a seguinte: o último cuadro da operación Desbroce que vemos publicado no Facebook do Concello outra vez é o mes de setembro. Cal é o motivo polo que non se publicou no mes de outubro? E máis, a outra pregunta é cantos tractores operativos en traballos de Desbroce están traballando neste momento. Bueno, alegramos que estén tan atentos ao Facebook do Concello, porque isto demostra que é un medio informativo moi eficaz. Informativo, sí. Sí. Mal falo, moi A ver, por favor. Este mes de outubro foi un mes para nós bastante complicado para a planificación do desbroce debido a diversos motivos que vou expoñer a continuación. O día 22 de outubro rematou o contrato dun tractorista que disfrutou as vacacións que lle correspondían dende o día 8 de outubro. A intención deste equipo de goberno era renovar este contrato, pero non foi posible porque era un contrato para acumulación de tarefas e estes contratos, según nos informau intervención, non se poden renovar. Outro dos operarios de Trator estivo disfrutando das súas vacacións dende o 30 de setembro e incorporouse este luns ao seu posto de traballo. As pistas que se planificou desbrozar este mes eran máis complicadas de estimar os días de traballo que supoñerían facelas, xa que eran pistas de monte e, bueno, podes atopar máis imprevistos que nas pistas nas que están destinadas a rodar coches. Por outra parte, a Brigada de Obras, sacando os tractoristas e os electricistas, conta só con 5 persoas dende o 11 de outubro, porque tamén o día 22 de outubro acabouselle o contrato a un grupo bastante numeroso de xente que estaba contratado con a subvención da Diputación, e o día 11 empezaron a disfrutar as votacións que lle correspondían. O 1 de outubro reuníme con un dos tractoristas, como ven sendo costume dende que entramos no goberno, para elaborar o plan mensual. Coñecedores das trabas que tiñamos este mes, elaboramos un plan quincenal en lugar dun plan mensual. E como tiñamos medo de non cumplir, a verdad, pois por eso non o publicamos. Se queredes eu paso, eu teño aquí, podedes comprobar, se queredes falades, pode dar a súa palabra ao tractorista se quere, non sei, tenéis unha copia. Non será necesario. Simplemente, non acabei. Finalmente, todos eses desbroces leváronse a cabo, salvo, creo, se non estou equivocado, salvo unha pista de monte na parroquia do Freixo, que se fará, esperamos, no próximo mes. Dende o día 26, pouco se traballou en materia de desbroce, debido a que o temporal que houve ese día deixou bastantes desperfectos, bastante porquería acumulada en diferentes camiños, e o trator que estaba nese momento de funcionamento dedicouse ao soporte da Brigada de Obras e Servizos para a limpeza. Desde este luns temos traballando 2 tratores, que era o que vostede preguntaba. Mas eu sugeriría que cando se promete ter un plan cada mes, ter interpretado da revista todo o Concello, que se tuvera un pouquinho en conta os inconvenientes que pode ter o cumprimento desas promesas e non enganar os veciños en este sentido. Bueno, eu considero que non engañamos a ninguén, porque os traballos tuvemos a facer, non tuvemos a xente na casa rascando os pés. Moi ben, queda respostada a pregunta do Partido Popular e temos 2 preguntas máis presentadas por escrito, neste caso polo BNG. Ten a palabra. No Polideportivo Municipal de Xogo temos 2 equipos federados aos que lles poden caer sancións por esta situación. Está o goberno disposto a asumir o coste das sancións tendo en conta que non se procedeu a lanzarse todo o mar? Ten a palabra o Conselleiro de Deportes. Sí, o equipo do goberno, o
entende que cando o Concello cede unha instalación deportiva, esta ten que estar nas condicións óptimas para desenvolver a actividade para que foi concedida. Se esta infraestructura non está, pois entonces, evidentemente, que a responsabilidade do Concello asumir as consecuencias. A seguinte pregunta é que nos últimos 2 plenos presentamos un rogo solicitando que o Goberno actuase para retirar todos os enseres e o lixo depositado en propiedade, pero non se actuou. Por que non se fixo nada ao respecto? Ten a palabra a concelleira de Medio Ambiente. A retirada deses enseres van a realizar a empresa que está prestando o servicio de recollida de luminosos. Xa se acordou o tema con eles cando empezou o servicio de luminosos. Pero é certo que ainda non comenzaron a retirada dese lixo. Bueno, traballaremos para que isto se materialice o antes posible. Vale, só se pode facer unha pequena proposta, Sí. que, bueno, cando falamos algún rogo ou hace alguna iniciativa que tarde tempo de máis en actuarse, que, por favor, se nos informe antes de ter que chegar a colocar o pleno, máis que nada por eficiencia. Bueno, moi ben. Ben, agora tempo para preguntas orais. Hai alguna pregunta que non fora registrar, que non serán contestadas, evidentemente? Teño unha pregunta. Sí. Se como dixo o Conselleiro de Cultura, a planta baixa do Centro Social de San Cosme vai estar ocupada ata os mediados de xaneiro, polo último. E en que lugar dese centro social se van a realizar as próximas votacións das eleccións municipais desde o centro? Generales, perdón. Son as generales. Teñen que estar ustedes antes desta cuestión. Vai de cuento. Contestaremos no seguinte pleno, lo que saberá evidentemente como Tiña esperanza contestar a este, pero sobre o campo da labor. ustedes se sabían que a selección foron convocadas hai tempo, entón non preguntaba. Bueno, o partido, digo, BNG ten unha pregunta, o Partido Socialista, pois, adiante. Teño dúas preguntas. A primeira é o grupo de goberno ten coñecemento de que se vai poñer unha nova liña eléctrica que pasa por varias parroquias do noso concello. E a segunda, sabedes que os logos non están sendo ben atendidos, e remítome que os grupos do PP e do BNG están preguntando polo mes pasado, eu xa non lle digo o de 1 de agosto das luminarias porque salió resolver no último día. A miña pregunta é: canto tempo creen vostedes necesario para solucionar ou para levar os robos a boteco? Contestaremos debidamente no siguiente pleno. O sea que un mes por menos vai non fácil. Bueno, e con isto remata non se pasamos a moción de urgencia, pero xa pachou, entón creo que non hai. Tomás, quero presentar unha vexo que ten ganas de continuar aquí. Non, bueno, pois entón deixámonos hasta os tolideros.